Bo día, o meu nome é Iago Padín e vou proceder a presentar un proxecto de investigación que xorde a raíz da preocupación pola contaminación e o cambio climático. Estas cuestións están a promover o uso de enerxías renovables na actualidade. Porén, a integración deste tipo de recursos na matriz enerxética non é nada sinxela. O carácter incerto e intermitente deste tipo de enerxía supón todo un reto para os produtores, xa que complica a súa participación no mercado eléctrico. Como puidemos comprobar recentemente, as fluctuacións inesperadas na produción de enerxías renovables poden conlevar graves consecuencias, chegando incluso a provocar apagóns xeralizados. Unha medida para poder paliar este tipo de incerteza consiste en introducir sistemas de almacenamento enerxético, como son as baterías. Esta estrategia permite garantir o suplemento ou suministro enerxético e tamén proporciona a estabilidade da rede eléctrica. Baixo estas ideas, neste proxecto trataremos de abordar dous obxectivos. Para iso, traballaremos dende o punto de vista dun produtor de enerxía renovable que conta con sistemas de almacenamento enerxéticos. Pois ben, por unha banda, o primeiro obxectivo a abordar é a optimización da xestión enerxética en tempo real. O segundo obxectivo consistirá en optimizar as ofertas que se realizan nas poxas do mercado eléctrico. Nestas poxas, o produtor debe ofrecer ao mercado a enerxía que proporcionará á rede eléctrica ao longo do día seguinte, co cal deberá contar con predicións acertadas da produción enerxética que terá nese período. Dende o punto de vista matemático, para poder abordar estas ideas, unha ferramenta fundamental é a modelización, e máis concretamente as ecuacións diferenciais estocásticas. Estas ecuacións permiten describir o comportamento de procesos con carácter aleatorio, como é o caso nas enerxías renovables. Por outra banda, para poder formular estes problemas, empregaremos o marco de traballo da teoría de control óptimo estocástico e dentro dela o principio da programación dinámica. A vantaxe fundamental deste enfoque reside en que nos proporciona de antemán a estrategia de control que debemos aplicar en tempo real e en calquera situación. É dicir, con antelación imos a coñecer como proceder independentemente dos cambios ou alteracións aleatorias que se poden producir na xeración de enerxía renovable. En conclusión, podemos afirmar que este enfoque é moi axeitado para os obxectivos propostos, e así o demostran os resultados obtidos, xa que fomos quen de aplicalos ao caso dunha planta eólica con sistema de almacenamento enerxético e, máis recientemente, ao caso dunha planta fotovoltaica. E así agardamos avanzar en traballos futuros. Grazas e un saúdo.